Bos días, chámome Valentina Tereskova e fun a primeira muller astronauta, a primeira que viaxou ao espazo exterior. Nacín en Rusia en 1937, no seo dunha familia humilde. Non puiden ir á escola ata os 8 anos de idade e tiven que deixar aos 16 para traballar nunha fábrica téxtil, pero continuei a miña formación académica combinando ese traballo con cursos por correspondencia. O meu doutoramento en enxeñería non o conseguín ata moito tempo despois. Ademais, encantábame o paracaidismo e uníme a un aeroclub que había na miña localidade para facer saltos. E esta experiencia resultou moi importante para o que me aconteceu con posterioridade. En 1961, a Unión Soviética lanzara o programa Vostok, unha serie de misións espaciais que poñían a primeira persoa en órbita arredor da Terra, Yuri Gagarin. Pois ben, despois dese éxito, había que escoller a outro candidato para outro voo do programa, e eu fun a escollida entre máis de 400 candidatos. Así, en xuño de 1963, a nave espacial Vostok 6 despegou comigo como única tripulante. Foron 3 días de viaxe nos que dei 48 voltas arredor da Terra. Despois, rematei o meu descenso en paracaídas dende os 6.000 metros de altura. Dende entón, moitas outras mulleres culminaron misións no espazo exterior, pero ningunha o fixo de novo en solitario. Pola miña banda, no ano 2013, con 73 anos cumpridos, sorprendín a opinión pública expresando o meu desexo de viaxar a Marte, aínda que a viaxe fose só de ida. Moitas grazas.